que podía acabar con ese resultado tan contundente. Dende logo, é o resultado que máis chama a atención. Se alguén nos pode explicar o que pasou, teño aquí a miña esquerda, que Mosqui, que foi a ver o partido. Que pasou, Mosqui? Pois mira, para facer un resumen así, da desesperación ven a desconcentración. Eso foi o que fixo Somozas co Racing de Ferrol. Un equipo moi ordenado, os equipos de Stili son así, difíciles de facer gol, e a partir de aí eu creo que o Racing foi desesperando. Bueno, un gran Gerardo para lanzar as contras, para facer xogar. Sorprendeu tamén Gonzalo no medio campo, que a pesar de levar tanto tempo no fútbol, mantén a posición fenomenal. É un Racing que non me cabe ninguna dúbida de que vai a ir para arriba. Este partido non é unha pena, é unha mágoa, é o primeiro, pero non é un reflexo do Racing. Realmente, 1-0, minuto 18 da primeira metade, Antón Quindimil, e o 2-0, para mí é o determinante, comeza a segunda parte, comeza sacando o Racing de Ferrol, e estas son as perdas que, bueno, imperdoable, perder aí un balón, aparece Gerardo, fabrica a xogada e despois o remate de Ernesto. Gerardo xa estaba vendo o roubo, pero como 10 segundos antes de producirse. Sí, perdón, hoxe estaba Gerardo en todos os sitios onde o balón caía para él. Estes partidos son os que medra Gerardo, un xogador con ese carácter e con esa capacidade. Sabíamos que ademais era partido televisado, había cámaras, un rival histórico. Bueno, un xogadorazo, non o vimos a descubrir aquí. Esta acción do 3-0, asubiado entre o árbitro e, sobre todo, o asistente, que ergue a bandeira, o colexado pita penalti, o penalti que transforma Gerardo, e o 4-0 definitivo marcado por Ernesto, exxogador do Racing, e que marcou dos goles do Somozas. Dende logo, un resultado moi sorprendente, pero hai que contextualizar, poño na mesa isto, que estamos nunha primeira xornada e que precisamente neste tempo onde se poden dar estes resultados. Iso vale para todos os equipos. Lles faltaba un xogador importante, Pablo Rey, que tiña unha lesión, un xogador que move moito aí no medio campo. Imos a comezar, rolda de...